Fernando, os xabaríns volveron a facer das súas por Coruña, nesta ocasión na zona dos Rosais, e aquí vémola a marca. El estropicio que hicieron esta noche. Esto es cuestión de todos los días. Los vecinos están acostumbrados a verlos. Agora mesmo, neste pequeno xardín, vemos que xa está tapada a cousa, pero hoxe pola mañá, como estaba? Estaba totalmente levantado. De hecho, el ayuntamiento tiene una brigada especial de tapar agujeros de jabalís. A ver, esta zona, como tiene zonas de sombra, el césped está más suelto. Entonces les es más fácil meter el morro y buscar los gusanillos, bueno, la cena. Hay gente que está, hay pobriños, que tal, claro, pero hay que ver que de momento, insisto, no ha pasado nada, pero puede llegar un momento que pase. Se ha repetido con frecuencia la visita de ellos y pasan un par de días, vienen a repararlo y vuelven. Es una pena, la verdad que a mí me da mucha, mucha pena porque si esos animalitos están viniendo al centro de la ciudad es porque nosotros hemos invadido su espacio. Aquí fixeron unha desfeita tremenda ahora porque se ve todo moi así amañadiño, pero Os terróns que había, tremendos, eh? Tremendos, asustan. E unha vez que remataron ale atrás, que veñen pa aquí, siguen. E logo van para lá arriba. Fan a ruta completa ao barrio Toro. E aquí temos o vídeo de onte mesmo, de pola noite. Sí, está grabado por un vecino que vive aquí en el portal. Había otro jabalí más grande, debe ser la madre o el padre, que no sale en plano, pero que eran cuatro. Y ahí los vemos acampando a sus anchas. Eu un día volvendo a casa de noite, na rotonda que hai un pouco máis arriba, e oi isto que hai no medio da estrada e era unha parella de xabalís. Libraches de ter un accidente con eles, Librei de entón. ter un accidente porque iba despacio. Ana, ti atopácheste con estes animais de fronte, que sentiches ao velos? Pues la verdad bastante impresión y bastante miedo, porque al final no sabes cómo pueden reaccionar, pero bueno, pasando un poco rápido y sobre todo por el tema de los niños, pues con bastante miedo. Seguimos camiñando, chegamos ata outro punto cruzando a estrada. Sí, na mediana de aquí dos Rosales. Non é o que estén facendo aquí na erva, senón que despois que haxa un accidente. Hasta que non pasa algo grave, non nos fa moito caso. Pasa porque haxa un traballo e que estes animais volvan ao seu medio natural e non que nos acompañen pois na rúa da cidade. Pois dende mañá mesmo a Xunta de Galicia activa unha situación de emerxencia cinexética para o xabaril que se estenderá ata o vindeiro 22 de febreiro do 2026. É dicir, o xabarín non terá límite de caza en 254 concellos galegos. E queremos saber, Yaiza, que significa eso de sen límite de caza. Mentres esta declaración de emerxencia estea vixente, en todos estes concellos que vemos sombreados en vermello poderase abater e capturar sen límite exemplares de xabarís tanto machos como femias, aínda que se pide priorizar as femias adultas e subadultas. No caso das crías e das máis seguidas de crías tamén se poderán abatir, pero neste caso será necesario ter un permiso especial da Dirección Xeral de Patrimonio Natural. Esta medida entrou en vigor por primeira vez no ano 2019 e desde entón xa é a quinta vez que se recorre a ela. E a pregunta, Yaiza, é como se decreta precisamente esta situación de emerxencia cinexética. Pois basicamente polos danos que provoca o xabaril nun determinado territorio. Por exemplo, os cultivos. E segundo os datos da Xunta, o dano a cultivos por mor do porco bravo dende o ano 2019 aumentaron por 4, eh? Multiplicáronse por 4, case nada. Tamén, por suposto, os accidentes de tráfico provocados onde hai xabarís, onde hai porcos bravos, segundo a DXT, no que levamos de ano máis de 3.200 e quedan por diante os peores meses, os meses de inverno. A Federación Galega de Caza non está a favor desta medida, di que coas batidas xa estipuladas, xoves, sábados, domingos e festivos son máis que suficientes. Pasamos de 1.429 a 4.200, pasa de 4.200 neste momento. Os avisos por danos, a superficie afectada, a superficie tendo en conta o resto da comarca, o censo gandeiro e os accidentes de tráfico. En este momento yo creo que ha sido una decisión un poco precipitada y que una cuestión tan importante. como el control de una especie y el declarar una emergencia cinegética debe hacerse desde una reflexión más profunda y con un programa bien estudiado y bien serio. En este momento que el maíz está recogido, el millo está recogido, que la uva está vendimiada, que no hay cosechas importantes, que estamos cazando los jueves y que estamos cazando los sábados y que a partir de Navidad, que se cierre la caza menor, también se va a poder cazar los domingos, ¿hay alguna emergencia que no pueda esperar de jueves para sábado? Hay accidentes, los hay todo el año, los hay igual ahora que los va a haber en el verano. También se dice que los accidentes aumentan, bueno, algunos dicen que se aumentan cuando nosotros estamos cazando. Bueno, yo desde luego disiento totalmente de esa afirmación porque no hay ningún dato que la avale. También habrá que decir a los de carreteras que pongan las medidas oportunas, que pongan un paso de fauna, que pongan un vallado, etcétera, etcétera. Hombre, que no nos echen todo encima de las espaldas de los cazadores, que yo creo que es lo que se está pretendiendo con declarar la emergencia cinegética ahora. Estamos a favor de la emergencia cinegética, pero cuando sea el momento y desde luego bajo un programa bien estudiado, no a una urgencia de cualquier manera y menos en este momento.